E tamén a Federación Galega de Municipios e Provincias reclama melloras urxentes pro financiamento local. Asegura que os concellos seguen a asumir competencias impropias e advirte de que a prestación de servizos, como o da axuda a domicilio, está en risco nalgúns concellos por falta de recursos. Este mediodía participa en Madrid no Consello Territorial da Federación Española de Municipios e Provincias, Alejandra López. A falta da validación do Congreso, o presidente da FEGAM, Alberto Varela, valora que o Goberno axilice as entregas a conta dos concellos, pero matiza que non é suficiente. Agora o que se está reivindicando é a posibilidade de usar os nosos remanentes, é dicir, pois para que entendamos de unha maneira sinxela os aforros que temos os concellos que poidamos utilizalo no caso de telos. Pero ademais é necesario, como decía, pois que abordar esa financiación das administracións locais dunha maneira máis global e que formemos parte de ao mellor de tributos que non estamos tendo parte en ese reparto. O presidente da FEGAM demanda ademais un incremento do Fondo de Cooperación Local con máis estabilidade e criterios obxectivos. Tamén lembra que hai competencias como o Servizo de Axuda a Domicilio que deberían financiar na súa totalidade Xunta e Goberno Central. A realidade é que hai moitos concellos que le van alertando que están nunha situación moi desesperada. Hai iniciadas unhas conversas coa Xunta de Galicia para mellorar esa financiación, pero todavía non concretou, e se está pedindo tamén ao Ministerio, ainda que de momento as nosas chamadas caeron en saco roto, para que teñamos tamén pois poder explicarlle cal é a situación do SAF en Galicia. Alberto Varela tamén quere que se escoite a voz da FEGAP na nova Lei de Administración Local e urxe unha norma autonómica que regule a participación dos concellos nos ingresos autonómicos.